Goodfellas en 60 segundos. Vale, aquí vos traigo un disco que é icónico a nivel sonido, a nivel underground, pero non en ventas. Showbiz e AG son un grupo de grunge, digo son porque en ningún momento se separaron que eu sepa, que xorden un pouco baixo paraguas desto que se chamou DTC, Digging the Crates, Lord Finesse, Showbiz en AG, Miguel, Fat Joe, Diamond D, pero Show en AG xorde antes desto e sacan un disco no 92 que non vai mal, tampouco é increíble, pero que o sacan de forma independiente, cousa que non era común nese momento. Este disco ten produce de DJ Premier, obviamente de Showbiz, de Rock Rida, de Executioners. Este xa é un disco moito máis oscuro que o primeiro, super recomendado, e como curiosidade Showbiz é quen produce Son of the Police de KRS-One.